son nenas e nenas de primeiro de primaria do colexio de Vilatuse e queremos recomendarvos un conto para coleades. Había moitos que nos gustaban e non nos foi fácil saber cal elexir, pero ao final pusémonos de acordo e eleximos este que se titula A velliña que perdeu as as. Trátase dun conto que escribiu Ramón Romero Nogueira. É un escritor galego e para nenos e nenas como a nós. Na nosa fraga viviu unha velliña que todas as mañás iba a recoller o poli. Cando saliu o sol, a velliña estaba soñando con todo o mel que papou. A velliña ergueuse, lavou a cara e colleu a súa cestiña. Ao botar as mans ao lombo, deuse conta que faltaban as as. Mirou debaixo na cama, no salón. E por toda a casa, a velliña choraba e choraba, así que marchou para o bosque para ver se as atopaba. No bosque viu unha vermiña moi gorda e a velliña preguntoulle se vira as súas as e a vermiña díxolle que non, que fose dun tarrás. A velliña chegou á poza onde estaban as ras e preguntoulle a ras se vira as súas as e a ras contestaronlle que non e mandaron onde o can. O can estaba preto do río a lader. A velliña preguntoulle se vira as súas as e o can contestoulle que non, que fose molestar ao gato. A velliña foi en busca do gato e díxolle que non sabía onde tiña as súas as. O gato mandoulle falar co xabaril. A velliña foi correndo do xabaril e o xabaril díxolle que non vira as súas as. Así que díxolle que fora preguntarlle á loba. A velliña, con moito medo, preguntoulle a loba se vira as súas as e a loba díxolle que non, que fose xunta a vella araña. A vella araña estaba tecendo a súa tea de araña. A velliña preguntoulle se vira as súas as e díxolle que non, que falase ca súa nai. A velliña tuvo que atravesar toda a fraga e volveu pa súa casa. A velliña contoulle a súa nai o que lle pasara. E a nai tranquilizouna con dicirlle que as súas as estaban colgando coa roupa a secar. A velliña botouse a rir e toda contenta puxo as súas as. Por fin puido voar. Como apetece un conto moi bonito dunha velliña moi despistada, pero ten un final feliz. A nos custounos moito. Queremos coleades saber se tamén vos gusta a vos. Despídense de vos os Vilatubers. Leonisa, Samuel, Mencía, Naya, Pablo. Adeus.